A Concellería de Deportes do Concello de Ribeira porá en marcha a partir do 24 de novembro un curso de pilates no Centro Social de Oleiros. As clases terán lugar os martes e xoves de 8:30 a 9:30 e o custe de actividades será de 16,48 € ao mes. As persoas interesadas en participar nesta actividade poden anotarse ou solicitar máis información na Oficina de Deportes do Concello de Ribeira situada no Complexo Deportivo A Fieiteira.